Según dos cálculos do Bloque Nacionalista Galego de Silleda, actualmente a Fundación Semana Verde débelle o Concello Tras de Zá algo máis de 1,3 millóns de euros entre o imposto de bens inmobles o de actividades económicas e o servizo de recollida de lixo. A elo hai que sumarlle 232.000 euros máis das reclamacións feitas polo oral dende o ano 1998 polos impagos, unha débeda recoñecida polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que en xaneiro de 2005 lle dou a razón ao Concello de Silleda tras un recurso interposto pola Semana Verde. Por outra parte, a Administración local débelle á Fundación máis de 1,1 millóns de euros, uns cartos que non se pagan dende o 1991 e corresponden á hipotética aportación fundacional, o pagamento dos terreos e o desfrute das instalacións feirais por parte do Concello, tales como actividades deportivas ou de representación institucional. Dese millón de euros, 691.000 son tamén xuros acumulados durante o tempo de reclamación. A conta, a última conta que temos despois de revisar exhaustivamente a documentación na intervención municipal, é que a 28 de maio de 2009 o balance entre unha e outra débeda son 231.927 euros. Co agravante de que só 7.619,96 euros realmente serán para o Concello de Silleda, porque o restante vai corresponder ao oral polo número de reclamacións que se teñen feito, os recargos no período.